A Mancomunidade do Salnexia ten a vista posta nunha nova edición do seu obradoiro integrado de emprego. Será a 11ª e dará comezo nas próximas datas. Aínda así, por motivos de calendario, a Mancomunidade xa adiantou algúns dos seus cursos. O primeiro tivo lugar neste mes de decembro, no que 15 participantes se formaron no manexo de carretillas elevadoras e frontais. Sí, a nosa estrategia é combinar formación en sectores máis tradicionais con temas tecnolóxicos ou temas de innovación. Pero bueno, este tipo de formación é moi importante para o sector, tanto o sector da construción como o sector industrial. O noso objetivo é colocar o maior número de alumnos posibles. O curso tivo unha duración de 30 horas onde os participantes recibiron especialmente clases prácticas. Ao principio, o primeiro día, dinche un poquinho como é. Toma de contacto coas máquinas e bastante ben, o que pasa é que, claro, despois, ao ser casi 15, éramos 12, 13, pois tens que esperar, pero moi ben, a verdad, o primeiro día xa te ves unha soltura que vamos, o segundo xa pon unhas cousas máis difíciles, pero bueno, para diante, para atrás, bastante ben. A súa aprendizaxe queda patente con detalles como levantar unha moeda coas pás. Foi o que dixo, podo coger unha moneda e todos, bueno, un pouco non queríamos, pero ao final ves que ao facer así sube e é sorprendente, a verdad. Todos o fixemos, somos todos uns cracks. O curso ten unha gran saída laboral grazas a que o demandan directamente as empresas. Sí, de feito, diferentes empresas, tanto da construción como do sector industrial, inciden na necesidade cada vez maior deste tipo de perfis profesionais. Neste mes de decembro, os participantes poderán formarse noutros cursos como manexo de pás ou de drons.